Boas tardes a todos e a todas e benvidos á presentación dos nomeados dos premios Dalle Like. Gracias a todos por acompañarnos aquí no Círculo das Artes esta tarde. En Galicia hai creadores e creadoras de contido que están xerando un impacto real. Hai proxectos que construen comunidade, marca e oportunidades desde as redes sociales. E creemos que este traballo debe de ser recoñecido e desde logo apoiado. Os premios Dalle Like nacen con tres obxectivos moi claros. En primer lugar, dar visibilidade ao talento galego no ámbito digital, profesionalizar o sector, isto é moi importante, e posicionar a Lugo como punto de encontro da innovación e a cultura digital en Galicia. Bueno, ao largo deste evento imos ir descubrindo as diferentes categorías e os nomeados de cada categoría. Pero hai algo moi importante que vos queremos contar antes. Sí, desde mañá ábrese o proceso de votación. A partir dese momento podedes apoiar os vosos favoritos a través da web oficial dos premios Dalle Like, que como é a web oficial? Pois moi faciliña, www.premiosdallelike.es. E vamos a empezar. Comenzamos xa ca categoría de motor, a categoría máis que cabalos, que está dedicada, como ben decía, ao mundo do motor e ao contido que transmite pasión polas rodas. Non só 4, tamén hai de 2 rodas. Para presentar os nomeados, contamos con Álex González da Sala Jagger. Dale sobre él, dale sobre él. Preparado? Preparadísimo. Veña. Pois dalle like. Os nomeados son... Categoría máis que cabalos motor, Paula Simoniac Araujo, Iván Cabanas Trasorras... Bravo. Muy bien, ya te puedes sentar. Pois agora seguimos coa categoría Modo Galego On, centrada en contido que conecta co estilo de vida e a identidade galega. Para presentar os nomeados damos paso a Juan Rubinos, de Cociñeiros Lugo. Que, por certo, serán os que poñan o sabor o día da gala. Eso merece un aplauso. Preparado? Preparado. Pois dalle like. Tes moitos, Sí. Os nomeados son Nuria López Fernández, Ainhoa del Río, Cristian Silvoso, Bárbara Gómez, Yanira Pereira, Mercedes Silva, Miriam García, Nerea Yebra, Yaiza Pena Viece e Noemí Rojas. Carai, cantidad. Gracias, Juan. Tú eches traballo, Vale, pois ahora seguimos ca categoría Cociña Vibes, onde a gastronomía é a protagonista. Leo os nomeados Martín Alemparte, director da Gacal, que, por certo, trouxonos un regalín. Que despois, con un pouco de suerte, vamos a probar todos. Bueno, todos xa veremos. Martín, por favor. Vale. Pues os nomeados para esta categoría, Juan Vidal e Lorena Cancelas de Guía Furanchín, Nicolás Kenneth Glowstone, Carlos y Marité de Foodie Sitcher, Moisés Rodríguez de Moichef. Bueno, pois agora vamos coa categoría GZ, unha categoría vinculada á moda, ao estilo e á identidade. Para presentar os nomeados contamos con Ordi e Monse Arias, os diseñadores que nos poñen guapos o día da gala. Mi momento más Penélope Cruz. ¡Pedro! Sí. No. A ver, los nominados en categoría GZ Moda son Irene Fernández, Silvia Veiga, Rosana González, Natalia Rivera, Raquel González y Marina Plana. Bravo. Gracias. Bueno, e chegamos á categoría LOL con retranca. Onde o humor é o protagonista? A retranca que ten aquí Javier. Anda que a ti. Bueno. Sigue, anda, sigue. Bueno,
Contamos... No, sigo eu, que me Venga, toca a pues mí. sigue tú. Veña, pois para presentar este caso a categoría LOL con retranca, contamos con Alejandro Fontela, vicepresidente do Círculo das Artes. Que nervios, Categoría LOL con retranca humor. Javier Escudero, José Pastor, Sara Duarte, Javier Aira y David Pérez. Aplauso. Bueno, pues eu con isto xa cambiaría a votación polo menos 3 veces. 3. 3 veces. Menos mal que non votaste iso, que si no. Bueno, vamos coa categoría California. Encántame este nombre, California. Vinculada ao contido de viaxes e experiencias. Presenta os nomeados Pablo Rivera, deputado da área de promoción económica e social da Diputación de Lugo. Saco yo o micro. Claro, xa lle dixen que só sabía facer unha cousa a vez, o sea que... O micro tocou, mami. É o Pero que viches toca. que non fuches o único, non? No, nin vou a ser o No, último. non vas a ser o último, no. Bueno, pois categoría California, viaxes, Sergio Domínguez de Galidrón, Beatriz Feijó de Beaun Road, Víctor Vladimir de Víctor en Galicia, Beatriz Sotelo de Petiscos Galegos e Eloi Rodríguez de Portomarín, a famosa Vila Xardín. Que bonito. Perfecto. Que salió un pareado. Oye, que pouco contento vexo os nomeados, non gritaron cando saliu o seu nome, non, están tímidos. Que estamos falando dunha gala que vai ser un antes e un despois Na súa vida. Na súa vida, e nas creadores de contido. Non vexo todo o mundo moi educado, non hai un teléfono móvil, non hai nadie que esteña grabando. Bueno, non eu vexo a parece- Beatriz aí un pouco... Bueno, menos mal que hai alguén que está... É que de verdad, é que... Debe ser que impós demasiado. Igual é este, ¿no? Vamos a seguir, ando, Bueno, dalle. pues seguimos con Lingua que late, unha categoría que pon en valor a nosa lingua e a nosa cultura. Presenta Miguel Caraduje, presidente desta gran entidade do Círculo das Artes de Lugo. Queres que che sujete o micro, non? Que teño os ombros como os teño. Estás copiando a Pablo Rivera, ¿eh? Vamos a ver. Beatriz Serén, Lucas Rey, María Fontán, Ana Castro y Concepción Seijas. Bravo. Algún destes nomeados sí que está, ¿eh? Bueno, seguimos. É o turno do Power Galego, unha categoría que representa a forza e o carácter made in Galicia. Damos paso a Beatriz Illán, unha das colaboradoras da nosa gala. Pero a mí misma, non? Sí. Oi, o micro! Ti faz as dúas cousas ou queres micro? Pois os nomeados son Diego Vázquez e Freddy Mosteirin. Bueno, con esto creo que estamos acabando. Chegamos á categoría final que se chama Rompe Redes. Un premio que recoñece o Galinfluencer do ano e o seu impacto en redes sociais. Damos paso a Javier Arias, delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo. Podes con micro de co sobre? Pode con as dúas cousas como queiras. Pois os nomeados en a categoría Rompe Redes. Rompe Redes. Pero era no, para ver Rompe si estabas Redes. atento. Laura Vallejo, Rocío Meiriño, Leandro Álvarez e Mónica Raña. Bueno, antes de rematar, queremos adiantarvos que na gala final vai haber máis sorpresas e recoñecementos inesperados. Pero eso descubrirase no seu momento. Vale, recordade, a partir de mañá, ás 9 da mañá, podedes votar os vosos favoritos na páxina web dos premios, que é, a ver se sabes. Que salajagger.com. ¿No? Ven sendo premios dallelike.es, pero vamos, el coseu, Cada loco co seu tema. Bueno, agora xa está todo en marcha. Moitas gracias a todos e todas por vir esta tarde. Noraboa aos nomeados. Gracias aos lectores dos Oscars que chapó, todos. Que nos E queda? nada, solo nos queda brindar con un espumoso
que creo que é Alma Atlántica, non? Alma Atlántica. Efectivamente. É que No. ven, No. Bueno, ven da Martín mao de Codas, perdón. Martín Codas. Bueno, non sei se é moito mellor ou non, pero que Sí, ven sí. da mao da Cacal e que estamos super contentos de que poder celebralo con Martín Codas. Moitas gracias. Gracias, Martín, polos regalos. Vale. O dito, gracias a todos e a todas por vir e ahora sí, vide connosco, Tino vai nos servir ese viño espumoso. Vamos para acá.